A Feira de Artesanía e Antigüedades da Pontenova regresou tras a paréntese da pandemia co mesmo poder de convocatoria que en anos anteriores, o que a sitúa como unha das citas imprescindibles do calendario da nosa provincia durante a Ponte da Constitución. Do 4 ao 6 de decembro, máis de 60 expositores participaron no encontro, a metade anticuarios procedentes de diversos puntos de España e mesmo de países como Portugal e Francia, que amosaron os seus produtos na carpa instalada na Praza dos Fornos. Os coleccionistas puideron atopar unha gran variedade de produtos e de prezos, desde mobles antigos ata baixelas de diversas fábricas, instrumentos musicais ou teléfonos. De feito, a Feira da Pontenova conta cun público fiel que acude todos os anos para ver as novidades e os artigos que presentan os anticuarios, que na súa maioría tamén repiten polo éxito de vendas que, ano tras ano, acadan neste encontro que xa é un referente para o sector. Polo que se refire aos artesáns, a maioría de Galicia e Asturias estiveron na Casa da Cultura. Neste caso, moitos dos asistentes aproveitaron a ocasión para mercar agasallos para estas datas de Nadal. Outros gozaron cas demostracións ao vivo, como esta dun torneo da madeira, e outros mercaron produtos gastronómicos que tamén se puxeron á venda nestas xornadas. A feira, que organiza o Concello da Pontenova desde hai 14 anos e que este ano contou cunha achega da Deputación de 6.000 euros, contou con outro aliciente, a concentración de vespas, motos e vehículos clásicos, da que puideron disfrutar os amantes do motor.